outro tanto para os habitantes de Ribeira. Entón, unha vez que separas as aguas industriais das urbanas, quedas ca mitad do problema. A opción número 1, xa sabedes, é separar inexcusablemente as aguas industriais das urbanas. E non queremos que primeiro se faja esta macrodepuradora e despois, co tempo, se separe as aguas de Xarás. Non, non. Antes de que se faja ningún proxecto de depuración de Ribeira, ten que estar resolto o problema de Xarás. En o cal, os propios pescadores deronse conta de que, como eles mesmos non sean os propios defensores dos seus recursos, a administración de Probo non vai a velar por eles. Eso poden ter claro. E a día de hoxe, eu penso que moitas, a maior parte das vilas pequenas de pescadores de Galicia. ¿Cómo damos de comer a nuestros hijos? Si nos quitan el medio, no tenemos lo que ir. 300 socios. De 300 a 320 socios. ¿De aquí de Aliño o tienen de otros lugares? De Aliño y Reza, principalmente. Así pensamos todos, cando hai unha manifestación ou cando hai que xuntarse. Porque eu cansime chamaros por teléfono a xente. Estamos esperando na casa a ver se sale fulano. Hostia, fulano non vai, eu tampouco. Por que non pensamos, joder, fulano non vai, pero eu vou sair da casa. E se cadra o fulano que ti estás pensando en ele, ves se vir a ti e diste, hostia, vai fulano, eu tamén vou. E vamos todos. Eso é o que hai que facer, hai que ir todos, hostia. Que non podemos estar pensando que si fulano, que si mangano, non, señor, coño. Cada un debe ser consciente de decir, eu vou. Entendes? Non? Claro, pero é que eu estou cansado. Si se dixera unha manifestación mañana en concreto para isto, seguro que a xente aparecía máis, como apareceron aí en todas esas fotografías que non hai que non negue. E non se pode negar, se alguén o nega, que mo diga. A que nós non, habrá que consensualo con quen sabe máis, non? Nós somos mariñeiros e bastante somos. Pero se nós dicimos que nós queremos unha para nós solos, para 5 ou 6 ou 10.000 habitantes, podríanse poñer para 10.000 habitantes porque isto vai prosperando, non? Pero non ten por que vir a grande, porque é que nós non temos por que permitilo. Se iso se fai, é imposible que isto se son mellor. A opción mellor, entendes? Por iso é unha cuestión tamén de lei, non únicamente de movilización social. Agora, eu teño moi claro dende a adega que se esta depuradora, a garantía de que non vai adiante depende exclusivamente do pobo e a viña. Que da igual que estamos neles, que deles, que tal, estamos aí. E a unidade fai a forza, que son eses típicos e tópicos, pero bueno, eu penso que entre todos temos que implicarnos e temos que loitar e ir ben, non? E seguir aí. Aquí o tempo que dedicamos a esta reunión de hoxe é o que dura máis ou menos un partido de fútbol con prórroga. Eu penso que podemos dedicar este tempo a un asunto que nos interesa a todos e cando haxa outra oportunidade de perder 2 horas e media é mellor aproveitala.